No eido cultural, elimináronse durante anos as subvencións ás entidades e asociacións, malia ser elas as que na maior parte das veces tapan os buratos que deixa aberto o Concello coa súa desidia. Paralelamente á eliminación das axudas ás asociacións, privatizouse a oferta de actividades culturais e cursos do Concello. Hoxe en día, o número de cursos en funcionamento no noso Concello é ridículo. Só funcionan os de gran demanda e penalízanse as actividades minoritarias. Nestes últimos anos, as asociacións de Carral están sendo maltratadas polo Concello, sin contar con ningún tipo de axuda. Nos creemos que é fundamental para un pobo, para calquera pobo, ter un tecido de asociacións moi potente, para que a súa poboación se comporte dunha forma dinámica e comprometida. Dentro do Partido Socialista, potenciaremos ao máximo o asociacionismo, dotando de axudas económicas, axudas á xestión e a cesión de todo tipo de locales e instalacións. Queremos que Carral, por encima do seu alcalde e os concelleiros, sea sobre todo un goberno do pobo.